Desta forma celebrou o equipo do Ribadumia o pase a primeira rolda da Copa do Rei sobre o céspede do campo de fútbol da Cuchía. Un feito único para un club con 61 anos de historia e que xogará por primeira vez a Copa do Rei. A xente de Ribadumia está nunha nube, a xente do Concello tamén. Todavía non somos moi conscientes do que nos ven nestos próximos días, non? Bueno, a verdade é que generamos ilusión o que a través do que estábamos conseguindo xa desde o ano pasado, que non podemos tamén celebrar o ascenso nin nada. Isto é unha bola que se vai facendo cada vez máis grande, a verdade que agora que estamos nunha nube, como se podría decir, e, bueno, pois agora disfrutar do que nos poida vir. Dende o Ribadumia agardan con ilusión que a Federación dé o visto bo ao campo e que un club de primeira división visita a Senra. Tanto para a vila como para o equipo é un sono feito realidade. Non sabemos todavía se isto se vai a poder disputar con público ou sin público. Desde logo a miña gran ilusión sería que o partido se disputase nestas instalacións. Tipo de partidos que non hai que motivar a nadie nin pinchar a nadie. Nada, intentaremos sobre todo, creo que vai ser o día, cando sea o día para disfrutar, sexa quen sexa o rival, bueno, para disfrutar dun feito histórico para o club, para a directiva e sobre todo para os futbolistas que son os que van a estar dentro. Para moitos un punto de inflexión na súa carreira deportiva, non? Que non se enfrentaron mellor nunca contra un equipo de primeira división, é unha ilusión que se vai generando desde aquí ata que nos toque o rival que sea. O sorteo terá lugar o vindeiro luns 16 ás 13 horas. Dende o club teñen claro cal é a súa preferencia e cal é o rival o que queren evitar. Creo que o único que non quero é que nos toque, non me gustaría que nos tocase o Celta. En principio o Betis gustaríanos moito porque hai un ex adestrador tamén, que isto foi adestrador aquí na primeira época do clube en terceira división e tamén o preparador físico e relatador de lesionados, Félix Cao. Eu decía que me fai especial ilusión o Betis, non me fai ilusión o Celta por ser un equipo de cerca. O 16 de decembro será o día en que Ribadumia vivirá a súa noite histórica. E quen sabe, quizáis non sexa a última.